¡Qué nervios! Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educa Barrié e aquí vai nosa última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. Imos ca pista máis importante sobre o noso científico. Unha das súas maiores achegas foi a súa contribución ao desenvolvemento do Museo de Historia Natural da Universidade de Santiago, que recollía o legado do Gabinete de Historia Natural de Antonio Casares. Neste labor, contribuirá con numerosas achegas, como a súa colección entomolóxica ou a incorporación e adquisición de coleccións, como a Colección Mineralóxica Viqueira. Dito museo leva o seu nome actualmente no seu honor. Vaya, ata aquí as pistas desta edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Agora, seguro que o tes claro, e senón, repasa as pistas e descobre quen se esconde tras o noso personaxe. Nesta ocasión, terás que facilitarnos o nome deste personaxe misterioso. Cal é o título da súa tese de doutoramento e en que finca está exactamente situado o museo que leva o seu nome. Envía túas respostas xunto co teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. En breve comunicaremos o gañador. Moita sorte, amigos investigadores, e ata a próxima edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié.